facendo aí unhas consultas en privado con unhas empresas de marketing. E si, empresas de marketing. Houbo dúas empresas que non me convenceron as respuestas que me deron. Pois bueno, deixémolo aí. Non vou dar nombres. Pero entreime de algo que pensei que non me iba a enterar. Sabedes que houbo perfiles falsos sobre min, que estuveron anunciando cousas que eu non anunciaba, etcétera, etcétera. Cousas que eu non tiña nada que ver e facían perfiles falsos sobre min, incluso para cobrar cartos, vale? Pois entreime de algo. Unha de tres. Esas que se dedicaban a facer perfiles falsos sobre min ou facer montajes falsos sobre min, unha de tres. Ou é algún empresario, ou é algún autónomo, ou é algún particular que se está dando as mans cun empresario ou cun autónomo. Outra solución non hai. A todo isto, faltame aí un trámite para poder porme como autónomo. Estou mirando aí un trámite con a gestoría a ver como podemos facer. E tan pronto poida, xa me poño como autónomo para quen queira pedirme publicacións e necesite factura, se lle fai factura ou o que faga falta. Moitas grazas.